Paradela é un sitio especial, é un sitio pequeno enclavado ao largo do Camiño de Santiago, como a Fonsagrada, está en un primitivo, enclavado no Camiño de Santiago, chamado dos franceses, que en tempos era o único que recordábamos, pois un concello pequeno, pero un concello vivo. Eu a veces teño pensado, que suerte nacer e vir nun sitio como Paradela, que é capaz de reconocer como fillos predilectos a Jesús Mato, paradelense, a Ángel Fernández, que é un home de educación, a Manolo Rodríguez, que é un home da cultura, da emigración e da poesía, e a Diego López, que é o porteiro de fútbol de relevancia internacional que naceu en Paradela. 4 representantes do escollido de Paradela declarados fillos predilectos de Paradela. Pero con Manolo Rodríguez tuvo unha fixación especial o Concello, neste caso o responsable traseiro dun Concello sempre o alcalde, unha fixación especial porque primeiro fixo fillo predilecto, logo deulle o seu nome á bella Casa da Cultura. Cando se fixo unha casa nova, un centro cultural, deulle tamén ese nome, e instituiu un certame literario que, pois non sei, ora se vai polo 19, non, 23, un xa perde a conta e iso, que son membro do xurado desde o principio, pero 23 edicios, pois non sei se é un caso singular de Concello de Galicia, pequeno concello, que publica, que convoca un concurso de narrativa e poesía, que recibe pois máis ou menos 1000 traballos de todo o mundo da fala galega ou castelán, e que logo publica estes traballos. En fin, responsable de todo iso é Xosé Manuel Marco Díaz, alcalde de Paradela, pois un dos primeiros alcaldes da democracia en Galicia, por algo será tamén, e sempre, igual que me olvidaba de iso, sempre me esquezo dos anos que 35. Un poquinho máis. Cantos, que chega? Un poquinho máis. Un poquinho máis. Desde o ano 77, claro. Alcalde democrático. Alcalde democrático desde 1977, por maioría absoluta. En fin, alcalde de Paradela. E para contigo un pouco a Xulio permitir unha licencia, que non somos máis vello, pero si un decano da provincia. Ben, eu permitime facer unha chuetiña esta mediodía, porque moitas veces te deixa levar pola paixón, e o mío vai chese un pouco fío. Entón, saben, os que me conocen, que son sentimental por naturaleza, por momentos que estou vindo, pois máis todavía, non? Pero, bueno, o bon amigo, Manuel, que nos enseñou tanto nesta vida, pois fíxome que reflexionar un pouco esta mediodía que podía decir aquí, porque despois de que falaron, o ben que falan, que me precederon un pouco, tiña que dicir eu, salvo borrar un pouco as loas o alcalde de Paradela, que é un humilde traballador, e que ten que honrar os seus veciños por obligación, por educación, por amor á terra, como queremos demostrar. En primeiro lugar, un saludo animoso das terras de Paradela e agradecemento a todos os presentes, sobre todo a Xoanxo, presidente deste museo etnográfico, que tamén a verdade que me impresionou o bonito ben que está logrado. De Xoanxo teño que dicir que é un home que ten colaborado xa co certame literario. O Xoanxo foi membro do xurado no ano 2006, 2007 e 2008 como delegado provincial na Consellería de Cultura. Gracias, Xoanxo. Hoxe esta visita a esta vila, capital da Fonsagrada, un embaixador que non necesita plácido, pois tenno acreditado que a súa obra a través de case 70 anos. Nunha primeira fase, que as súas creacións literarias, os seus artigos, os medios, unha abundante obra. Podemos destacar neste acto por ser tamén Fonsagrada unha terra de emigrantes, e moitos deles en Cataluña, os dous libros de Galegos en Cataluña, o primeiro, 1978-1982, e o segundo, 1985. Coido, este é un resumen axeitado de todo o que o noso escritor está a facer. Nestes libros
deixa ben claro a súa teima por todo o galego. Non se facía nada en terras dos catalás que non tiveran un reflexo nos medios de prensa escrita. E logo, para que non se esvaeceran no tempo, o autor crea os libros, material asentado para que nin sequeira chegar á historia da colectividade galega desas datas da emigración galega en Cataluña. Temos que lembrar que en aqueles tempos non existía a internet, os nosos xovens non o saben. Así que o traballo foi excepcional, e todo elo traballando arreo na fábrica, exemplo de constancia e compromiso e vontade de servicio á súa irmandade galega e á terra nai. Esa etapa que coincide ca súa corta estancia entre nós, presencia física, Randulfo en 1934, con só 2 anos, vese obrigada a súa nai a emigrar a Barcelona para buscar traballo, a vez de intentar saber do seu esposo, que naquelas épocas convulsas non sabía nada dele, despois de ser chamado a filas. Así que Manuel queda a cargo da familia de San Pedro, na casa da señora Cándida, e varios primos desarraigo do colo, das caricias, dos bicos, do amor materno. Non chegan os 7 anos e unha nova emigración. Volta a súa nai para recuperar a familia, a buscalo para leválo ao novo fogar que ten en Barcelona. Outro trago duro a ter que separarse da compañía dos seus primos, dos amigos e veciños do seu lugar. Dunha aldea pequena a gran cidade, lonxe quedan os prados, as leiras, as corgas, as carrilleiras e as trasgadas. Só se viría aliviado ao recuperar a súa nai. 1940-1941, Escola Pública, Seminario Conciliar de Barcelona, de Conreira, do Concello de Tiana. Con 15-16 anos comeza a despertar o seu compromiso cas súas raíces, tal vez polo ambiente en que se movía e que se inspiraba entre os seus compañeros catalás. A realidade é que aforan os cimentos da súa obra de amor pola terra nai, Galicia, Paradela e galegos. Así libros, inicia correspondencia epistolar con persoas da cultura galega e así, coa cultura que vai adquirindo en humanidade, filosofía, lendo os clásicos, segundo vai acrecentando os seus conhecimentos, vai ao par o seu amor por todo o que teña que ver ca súa terra nai. No ano 1946-47 aparecen os primeiros poemas escritos por Manolo en galego. Logo, nos seguintes anos xa, desde a fábrica, o seu traballo vai dando voz á clase traballadora, unha poesía directa, como aquí vimos de escoitar, e non en torno aos problemas existentes, e non libre da censura, non? Nestes 44 anos en Barcelona, afora a súa gran obra. A súa personalidade acreditouna tamén o profesor don Xesús Alonso Montero, ex-presidente da Academia Galega. Acreditouna con Manuel Rodríguez López, poeta trilingüe, galego, castelán e catalán. E voltamos á migración do ano 1984, pecha a fábrica Osa e queda Manuel no paro. Retorno, que non deixa de ser outra migración, a súa terra, esta vez feliz, pero con dificultades. Ao encontrarse nunha nova etapa e ser moi novo, con 51 anos, e retomar con algunha esperanza, retornar con algunha esperanza de traballo que logo non fructificou, tamén foi duro. El non se deu abaixo, seguiu co seu compromiso voluntariamente imposto o de traballar en exclusiva pola cultura da nosa terra. Novas dificultades, enfermidade, apareceu en Barcelona, volta a Lugo, e por mor dun derrame, Manuel nos deixa o 13 de febreiro do ano 90. Nova e dolorosa migración. Recibe sepultura no Pantón Familiar de Adai, no Concello do Páramo, o día 14 de febreiro do 90. Pero aquí non remata a migración de Manuel. Aparecendo un documento hológrafo no que o poeta deixaba escrito o seu desexo de ser enterrado no Horto de San Miguel, mirando as terras do Páramo, por ser a súa esposa e a súa vez a Cataluña. O que se cumpre o 28 de abril de 1995. Aquí remata a súa migración física, pois este acto é todo o que ven sucedendo no entorno de Manuel Rodríguez López e acredita a súa presencia entre nós.
e así o queremos, e así a súa obra xa fai e é inmortal. A súa obra póstuma, con 28 anos despois do seu falecemento, sigue sendo actual e viva. Non teño dúbida de que parella a excelente obra do escritor ha de ir unha axeitada divulgación, non unha bonda realidade, é preciso facela visible e aproveitala. Manuel Rodríguez tivo a desgracia de falecer moi novo, en plena madurez vital e literaria. Pórense, pode falar así, viuse compensada a súa temperada desesperación con o apoio da súa familia, dun abondoso grupo de amigos, como aquí se dixo, que baixo a batuta dun gran mestre que non era outro que don Xulio Xid, a mí que Lugo e a provincia terá que algún día rendir unha homenaxe porque é o alma mater da cultura da provincia. Co apoio da Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Política Lingüística, con don Valentín García Frente, a Diputación Provincial e o proxecto Galicia Digital, co apoio destos organismos e destes persoeiros que xa se nombraron aquí. Se a todo isto lle engadimos os milleiros de traballos presentados nos 23 libros editados, máis o coxe se presenta, o futuro da vida e a obra de Manuel Rodríguez sigue a ser o que quere, traballar en exclusiva por a cultura, que así sexa. Mencionei antes os temas, as dedicacións do Concello de Paradela, do alcalde de Paradela, en relación aos paradelenses ilustres. Quedábame unha. Paradela é o único concello dos 313 de Galicia que ten unha tumba, un panteón de ilustres. Panteón de paradelenses ilustres, onde está enterrado Manuel Rodríguez.